A primeira gran expectativa é esta, que hai moitos nenos para adoptar. Non hai. Todos os estudos que se fan, fai moitos anos UNICEF manexaba unhas cifras de que hai por cada neno san, que ese é outro dos datos importantes. En menor de 3 anos adoptable no mundo hai 3 familias esperando. É un dato que outros profesionais empezan a falar de 25. Esta premisa é unha das bases do que esta fin de semana se abordará no Pazo da Cultura. Pontevedra acolle a segunda edición do Congreso Galego de Adopción, que baixo o título de Expectativas a Realidades busca botar luz sobre este proceso. Os profesionais din que os nenos e nenas que chegan a adopción veñen con a súa propia mochila, non? O que pasa é que neste congreso o que queremos falar non é da mochila dos nenos, sino da mochila das familias, da mochila dos profesionais, da mochila dos técnicos que traballan no eido adoptivo, que pensamos que influye tanto ou máis que a que traen os pequenos. Coa súa testemunha, diferentes profesionais axudarán os asistentes a conseguir as ferramentas necesarias para buscar as súas propias solucións, aínda que, segundo explican dende Manaia, cuestións como o tempo de agarda para adoptar son preguntas que non teñen resposta. Esa é a primeira gran pregunta que nos fan todas as familias que se achegan a nós. Canto vamos a esperar? Non se sabe. Non hai resposta. Hoxe unha familia que queira adoptar na China sabe que se vai a enfrentar a unha espera de 10 anos. En Galicia, por exemplo, podemos decir que a espera, a línea que leva durante os anos, a espera para un bebé en Galicia é de 7 anos mínimo. Son bebés de renuncia, xeralmente son bebés nos que as súas nais renuncian no hospital. Outro obxectivo que perseguen é mudar o foco das familias que agardan poder adoptar aos nenos que están agardando un fogar. Só en Galicia hai 400 familias que esperan unha adopción internacional. Non hai un dereito a adoptar, nin a ser familia, nin en ningunha lei do mundo pon que ti teñas dereito a ser pai ou nai. Non existe ese dereito. O dereito é dos nenos a vivir en familia. Entón, nós o que temos que facer é ofrecernos como posible familia na que poida encaixar un de esos nenos que precisa ser que precisa unha familia e que os estados, os gobernos teñen obriga de ofrecerlle unha familia. O Congreso está dividido en 2 xornadas que se celebrarán o venres e o sábado. O domingo, ademais, celebrarase unha xornada de convivencia de familias adoptivas no Colexio Manuel Vidal Portela.